Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Fita! Hola, Alfred. E logo que fas aquí? Nada de importancia. Estaba a matinar un pouco. A matinar? En que? Non sei eu se cho debo contar. Alfred, somos amigos e podesme contar o que queiras. Sabes que sempre che axudo no que poida. Está ben. É que hoxe quedei con Alfreda e non sei de que falar con ela. Por iso estou un pouco nervioso. Non te preocupes por nada, Alfred. Móstrate tal como és e fala con ela como falas co resto da xente. Non tes por que estar nervioso. Sodes amigos. Mira, aí a ven. Vai ser mellor que marche. Non sexas parvo. Vas ver como sai todo ben. Non te preocupes. Aquí o que marcha son eu. Bos días, Alfreda. Bos días, Milo. Alfred está á túa espera, un pouco nervioso pola visita, pero estou seguro de que todo vai saír ben. Díxoche algo de min? O mellor é que non me quere ver. Quédame ben o lazo. Estás perfecta. Tranquila. Pasadeo ben. Ata logo. Bos días, Alfreda. A que vai un día precioso. Vai un día precioso. Estás ben bonita hoxe. Grazas, Alfred. Ti tamén estás ben bonito. Quero dicir que estás moi guapo. Estás moi guapo hoxe. Tiña moitas ganas de poder estar un anaco a soas contigo para podermos parolar un pouco. Eu tamén quería estar a soas contigo. Hola, amigos. Hola, Rita. Podo quedar con vasco un pouco, estou aborrecida. Non, Podes. A ver, aclarádevos dunha vez. Podo quedar ou non? podes. Non, Aquí está pasando algo raro. Para min que ocultades algo. non. Por que dis tal cousa? Ai, agora xa entendín. Iso é que queredes estar a soas. Pois falarades antes, ruliños. Ata logo. É que non sabía como librarme dela. Pois xa marchou. Que me ias dicir? Pois o que che quería dicir é que... Hola. Oh, Por que mirades así para min? Non te miramos de ningunha maneira especial. Aquí pasa algo moi raro. Xa sei. Tedes unha cousa boa para merendar e non a queredes compartir comigo.
Pero que será? Serán galletas de chocolate? Pizza? Non serán pastas con froitas? Croissants? Mumu, Rita debe de estar por aí coa merenda. Que me contas? Ai! Se seguimos así, non imos pasar un minuto a soas. Iso pásache porque tes moitos amigos. A min non che me pasa porque non teño ningún. Xa sabes que me tes a min. Despois xogamos á pelota. Agora non. Non é momento para iso. Adormeciches? Pasa a pelota! Aí ven Alfreda, mirade. Perdoa que chegue tarde. Estás moi guapo.